O Teatro Principal de Pontevedra podería reabrir as súas portas o vindeiro mes de outubro. É o cálculo que realizan dende o Concello despois de que hoxe a Xunta de Goberno Local aprobara as obras de emerxencia para arranxar os danos provocados pola caída do falso teito do inmoble o pasado 20 de marzo. Se fixeron todas estas estudos e obras e adxudicacións nun prazo, eu creo que récord, non? Porque se está traballando xa. O orzamento ascende a 252.000 euros e o prazo estimado de execución é de 6 meses. De aí que, de cumprirse o previsto, o teatro recuperaría a actividade en outono. A ver, a previsión son 6 meses. Estamos a falar de outubro, non? Obviamente, todo o que pode ser trasladable a outros espacios municipais xa se fixo ou se está facendo. E obviamente, claro, sabendo exactamente que acabamos a primeiros de outubro ou a mediados de outubro, tenemos que buscar alternativas hasta ese día. Si logo se prolongan as obras, pues tenemos que seguir buscando. Da contía total, 25.000 euros destínanse ao traballo dunha consultora técnica que está a realizar o levantamento xeométrico do patio de butacas e o estudo e deseño de reflectores. A actuación xa está en marcha. Se están traballando, facendo o levantamento, vendo cal é a solución máis axeitada, adaptada a realidade actual, que había un defecto oculto de construción. Bueno, aínda está sin ver se a outra parte que non caeu ten os mesmos defectos de forma que tiña inicialmente, non? Pero precisamente para que evitar que poida telos, por eso se cerrou o principal e se están facendo os estudios para executar a obra definitiva. Pero as solucións técnicas están en mans da consultora que está traballando. Despois da realización destes estudos, unha empresa especializada en arquitectura técnica asumirá a dirección das obras e a redacción da memoria técnica final, cun orzamento de 7.000 euros. En canto aos traballos de substitución da estrutura, terán un orzamento de 220.000.